Que hai, familia? Bueno, hoxe vamos a facer unha receita bastante sinxela, pero xa veredes que saborosa. Un poquinho de brandy. Vamos a facer algo con moi pouquiños ingredientes. Xa vedes que temos aquí menuda peituga que temos aquí de pavo. Uns alliños, pemento doce, ourego, brandy, un poquinho de aceite, sal e pementa que usaremos, pouco máis. Sabedes que pouquiñas cousas, pero son suficientes para facer unha receita como as que facemos en Está Chebo, saborosa. Pero precisamos engadirlle algo máis. Precisamos engadirlle unha verduriña a isto. Un poquinho de repolo. Que vos parece se salteamos un poquinho de repolo? Pois vamos a pedirle a Rafa, ao noso compañeiro, que nos traiga un pouco de repolo. Rafa, serás que han de conseguirnos un repoliño por aí? Pois sí, o Está Chebo todas as tardes na Televisión de Galicia con Miguel, un programa de cociña moi bon. Oído en Campo Lameiro, chef. Aquí o reporteiro recadeiro sempre o servizo do cociñeiro. Perdoa porque me pillaches aquí con unha amiga da infancia. Se quere repolo, vouche levar un repolo de categoría, un repolo boísimo. A ela encántalle. E ademais, encántanos a nós porque está feito con moitísimo cariño. Chiste de aperitivo, que abres o telón e vese a un ninja cunhas cabras. Como se chama a cantante? A Ninja Pastori. Vale, xa vou. Love was only true in fairy tales, and for someone else, but not for me. Our love was out to get me. Presento vos a Manuel Blanco, de Fincas a Senra, a túa leira, non? A miña leira. A túa leira. Teño que levarlle ao cociñeiro repolos. Teño entendido que aquí que hai un repolo de calidade é cultivado sobre todo con moito cariño. Moito. Estou no certo ou non? Moito. Realmente é un repolo que se ven xa desde viveiros pequenos, o sea, de viveiros ecolóxicos, ven xa sin tratamientos, ven sin ningún tipo de química. É un repolo que se planta directamente no momento en que chega. Abono única exclusivamente de compós ou de tal que se fai aquí directamente, non hai cousas da fora, non hai química ninguna. Non hai ningún tipo de químico. Ninguna. O que é agricultura ecolóxica. Totalmente. Chámame a atención que estamos dentro dun invernadoiro, pero non hai plástico. Non porque realmente o que é as cubertas son caras, e comprobei que o que é a produción non lle facía falta moito plástico. É máis, si tuven a flor en plástico e a hortaliza, sobre todo o que é a brásica, que é berza, esa, o que lle gusta é estar libre. Non lle gusta nada de cultivo en interior. Prácticamente queima, non vale, non ten ese sabor, non ten esa textura que ten a berza que está cultivada ao aire libre. Eu, Manuel, teño que dicirche que esta é a filosofía destes reportaxes, deste programa, chegar onde as cousas están feitas con paixón, as cousas naturais, as cousas da terra. Dime unha receita de como comer este repolo, como che gusta a ti? A min este repolo gustame guisado. Guisado e no cocido. Este repolo para min guisado e no cocido ten un sabor, ten algo que chama a atención. E é un repolo que é moi cotizado. O sea, realmente sácamo, como se suele decir nas feiras, sácame de las manos. Pois saco cho eu, Miguel, a ver que faz con el, porque se non queres ti, quero eu. Graciña, Manuel. A ti. Estaremos atentos a ver que fai o chef. Moitas gracias, compañeros. Bueno, a verdade é que un repoliño. É que a quen non lle apetece un repoliño como estes que temos nas nosas hortas aquí en Galicia. Espectacular. Non fai falla que sea de Betanzos. Xa vedes que temos repoliños vos en calquer lado de Galicia. Bueno, imos a comezar esta receita picando o repolo. Vamos a limpar un pouquiño, sacarlle o cañoto máis duro que ten aquí no medio. Aí temos. Isto non queremos. Aí, sacamos o cañotiño. Xa vedes que é moi sinxelo limpar isto. Vamos a ir limpando e vamos a ir picando. Vamos a cortarlo así en tiras, en xuliana, para logo rustilo na sartén. Cortámoslo así en tiras
delgadiñas, pero tampouco fai falla que sean fíos. Aí temos. Moi ben. Aparte deste xeito, un repolo, a verdade é que dá para moito, porque o ser cortado así salteado, pois, subo volumen e a verdade que dá para moito nestas receitas, non? Sabedes que hoxe temos unha receita, pero con 5 ingredientes, e xa veredes ao final como vamos ter unha receita para chupar os dedos. Moi ben, vamos a limpar outro repolo. Creo que con este vamos a ter máis que suficiente xa. Aí temos. Cortamos o cañoto. Aí, simplemente facéndolle un cortiño así en cuña e xa sale o cañoto inteiro. Isto é o único que desechamos porque ten unha zona bastante dura, bastante fibrosa, que non é doada de cociñar. Si é cocido, como leva moito máis tempo cociñando dentro da auga, pois é máis sinxelo de poder comer, non? Pero nesta receita, pois eliminamos e tamén pouco perdemos do repolo. Ben, cortamos así, en xuliana. Aí, moi ben. Así. Moi ben. Vamos co último. Temos. Isto é importante, cando cortemos así unha peza grande, temos que tela ben segura, cunha zoa que sea así máis ben plana, e cando chegamos ao final, que se nos vaya, pódese nos deitar, deitámolo deste xeito, e xa volvemos a cortar, e témolo outra vez xa doado de cortar sin perigo de que se nos mova e podamos cortar un dedo ou unha man. Ben, este vámoslo reservar, seguramente que o faremos cocidiño cun zanco de polo, calquera outra elaboración, ese deixámoslo. Vamos a limpar un poquinho aquí a táboa. Moi ben. Aí temos. Moi ben. Aí temos limpa. Perfecto. Imos a poñer o lume xa a tixola, onde vamos a darlle lume a este repolo. Botamos un pouquiño de aceite para cubrir o fondo, simplemente. Aí temos. Moi ben, e mentras se vai quecendo ese aceite, vamos cos dentes de allo. Neste caso, xa vedes, simplemente llevamos a engadir de acompañamento este repolo uns dentes de allo, e logo ao final meteremoslle xa outros aderezos, outros sabores, con un pouco de orego, un pouco de pemento doce, que tamén podría ser un pouco de pemento picante para darlle unha chispiña tamén a esta receita. Eu seguro que yo botaría para min picante, que a min gustame moito o picante. Xa sei que non todo o mundo lle gusta o picante, por iso hai que facer as receitas con cuidadiño, dependendo para quen vayan, non? Moi ben. Vamos a recoller este lixo xa. Moi ben. E cortamos o allo en láminas. Aí. Vamos con o seguinte. Así. En unhas láminas. Uns liscos así, nin moi gordos, nin moi finos. E queremos que se vayan salteando. Aí vai. Aí temos. Moi ben. Vamos a darlle ben de lume, que se vaya refogando un pouquiño este allo, que vaya dando, sobre todo, sabor a este aceite onde vamos a saltear o noso repolo. Aí. Non queremos que se pase o allo, que se queime demasiado, simplemente que empece a tostarse un pouquiño, que deixa todo ese sabor ao aceite, vale, porque senón, como vai seguir cociñándose mentre botamos o repolo, podese nos pasar e logo sí que nos pode dar un pouquiño de amargor, non? Así que vamos a intentar que non se nos pase tampouco o allo. Vale, temos o noso repolo por aquí e vamos a acompañar esta receita con aquela peituga de pavo, que xa veredes que vamos a facer unha cousa moi curiosa, que xa como presentación, no? A comida ten que estar rica, ten que estar saborosa, pero se ainda por riba facemos ben presentada, xogamos con facer cousiñas sinxelas, pero diferentes e que chamen a atención a hora de presentalas, pois xa veredes, sobre todo, que os nenos igual lle gusta un pouquiño máis
comer un poquinho de repolo, si xa decimos que verdura e tal, pero si vai así acompañada con esta peituga, que vamos a facer unhas trenciñas, vamos a facer unhas... a enredar aí un poquinho con elas. Bueno, xa temos o alliño, xa vedes que empeza a dourar, non queremos que este demasiado dourado. Engadímoslle o repolo, aí temos. Oira. Vamos a engadirlle. Bueno, isto o repolo logo merma moito, xa veredes como logo unha vez que comeza a soltar a auga, pois vai a mermar bastante. Aí temos, bueno, de momento deixamos así. Este reservámoslo e vamos a baixar un poquinho o lume, non queremos que se nos pase demasiado, que o allo que está debaixo que se queime, non? Vamos a facelo así pouquinho a pouco. Aí temos. Moi ben, pouquinho a pouco irá soltando a auga. Vamos a engadirlle un pouquinho de sal para axudarlle a que solte esta auga, tamén o repolo. Moi ben. E vamos a comezar ca peituga. Xa veredes que cousa máis curiosa, máis divertida. Bueno, temos unha peituga de pavo, xa vedes, é enorme esta peituga. Vamos a facer cortar así uns filetes. Aí. Aí temos. Vale. E deste aquí vamos a cortar unhas tiras. Así. Sin chegar á parte de arriba de todo. Aquí este anaco vámoslo deixar para saltear noutro momento, noutro ince, vale. Este tamén, vamos a deixar estes para despois. Xa vedes, cortamos así e deixamos tres brazos unidos pola parte de arriba. Isto é o que vamos agora a facer as trenzas e xa veredes, vamos ir cortando a peituga así, nuns filetiños para ir facendo as tiras, dúas, e aquí estes anacos. Estes deixaremos para utilizar para rustir ou facer incluso unha empanada, calquer outra elaboración, xa veredes que nos vai a quedar. Ben, aproveitamos por aquí, de aquí sacamos outra trenza, así. Moi ben, outro cortiño por aquí. Así. Temos outra. E daqui podemos sacar un par delas máis. Así. Moi ben. Vamos abrindo. Aí está. Moi ben. Temos xa outra. Cortamos igual en tres tiras. Aí temos este anaquiño para o aproveitamento. Por aquí. E agora esta última, que llevamos a sacar esta parte así máis gorda que ten, o noso aproveitamento. Aí vai. E cortamos outra vez en tres tiras. Aí temos, xa temos as peitugas listas. Vamos a darlle unha voltiña ao repolo. Vamos a engadirlle un pouquiño máis de aceite, porque isto tamén solta auga, pero ao mesmo tempo está absorbendo un pouquiño de aceite. Temos que ir botándolle para non ter exceso de aceite e vamos a ir engadindo según precise. Non te vayas. Está tan fresquiño que hasta salta da sartén. Ben, vamos a engadirlle un pouquiño máis de aceite. Aí vai. Moi ben. Ule isto xa arrecende, co allo simplemente arrecende, bueno, mirade, para facer as trenzas. Vamos a coller como se fose unha trenza normal do pelo, de calquer cousa, e vamos ir solapando unha enriba da outra, así, por un lado, por outro, vamos a axudarnos duns escarbadentes que deberíamos de ter por aquí. Aquí temos. Moi ben. E cando temos xa trenzado, o que facemos aquí na punta de abaixo, na punta de todo, é meterlle un escarbadentes para aguantar a nosa trenza. Fillaos, ten boa pinta ou non? Vamos ca seguinte.
e vamos facendo... Boas, Así. veciño! Hola, Isa, que tal? Concho, Mira ves pa aí. cargada de cebolas? Home, queres unha restra de Carai, cebolas? non virás de Corón, de Vilanova? No, estas son da casa. Trouxos Manu onte da súa casa e dixenlle eu, Moi ben. vou aproveitar para levarlle unha restriña aí a Miguel, que sei que lle gustan a elos as receitas aí con, Home, verdad? a min xa sabes Con que todo que sean rostrilliños. verduriñas da casa, bueno, moito máis. Home, non hai como os produtos da casa, mira Home. pa aí, como ese repolo. Este repoliño que está ole. a recende, Gloria bendita. Pero simplemente co allo que ten, que lle está dando, bueno, Sí. despois vamos a botarlle máis aromas, que vamos a botarlle un pouco de brandy, xa verás, vai eulir a cociña, isto... Moi ben, Bueno, e mira, eu Moito estou faces- practicando para facerlle unha coleta a túa filla. Que che parece? Pois oiches igual que as restras, que as cebolas. Pois- E cos allos, sí, señor. Pois é Mira unha pa aí. forma diferente de facer unha simple peitúa que vamos facer á prancha, pois facemos unhas trenzas. Que Mira, gracioso. corto en tres, así en tres tiras. Sí. E agora vou E trenzalas, era máis. trenzando. Así que che parece? Pois moi ben. Pois así é como se fan Algo as divertido. trenciñas das... Sí. Xa sabes, como facemos as recetas en esta chevó. Sinxelas, poucos ingredientes e divertidas. É divertida, sí, Para señor. toda a familia. É o repolo en lonchas, como diría aí en tiras, non tamén? El repolo, sí, está cortado en xuliana. Ai, Xuliana, é En verdad. xuliana. É verdad, sí, señor. Hai que Vamos a falar con utilizar, propiedade. falar aí con palabras técnicas Sí, aí. moi ben. Pois eu tamén dixen eu voullas levar para que aproveite. Ademais, mira, non hai eso como o produto da casiña. Home, non. E estas, mas non é tan difícil, trenzar as cebolas. É Está algo que como nunca toda a fixen. vida. É algo que nunca fixen e me gusta moito. Eu sempre teño na casa, Claro. o sea, no restaurante sempre teño algunhas cebolas, algunha ristra de cebolas. É que ata quedan ben, verdad? Así Quedan, colgadas da bueno, cociña. E que quedan maravillosas. E despois vonos usando según van grelando, según sale o grelo, Claro. vonos usando. Pero... Sí, sí, é que así duran moito máis. Mira, ali, trenzas, a nai de mano, preparas todas, non biches, mira. E non é eso, Bueno, que non é difícil. e Ti vas cos allos. trenzando e os allos tamén. Sabes tamén, sí, sí, hai As sitios. follas que botan para arriba, vas trenzando, vas facendo. E así despois eles colganas ali no baixo e teñenas todas por ali. Claro. Porque así pasa o aire entre elas. É que era unha forma que se facía antes para conservalas e que duraran moito máis tempo. Moito Porque así estaban estiradas, colgadas e sempre Claro. pasaba o aire e duraban Dense, non moito as máis. colla humidade, Claro. non se embarolecen así tan rápido. Claro. Porque agora a verdade é que vas á tenda, compras estas de agora, mi madriña, que A se verdad, poñen malas. a verdad que hai cebolas É no unha mercado hoxe en peniña. día moi malas. Pero si compramos unha cebola boa galega, como che decía, Home, xa. na miña zona son moi famosas as cebolas da zona de Vilanova, de Corón. Ah, vale. En Corón hai moita cebola chata galega, que a min me gusta moitísimo. Eu se non a teño, aí está Merco, vou ao mercado e Merco da casa, Claro. E se vou á feira, xa Hombre. vou ali a mulleriña que as trae da casa, e tamén llas merco a ela. Home, e se non, é que mira. non hai cousa mellor que o produto da casa. Home, esas feiras que temos por Galicia, verdade? Que ainda mercas o produto eso que ven A min como me da gusta. xuntiña, claro. Unha das cousas que máis me gustan a min son as feiras e os mercados. A máis a E min cando tamén. viaxo, teño a sorte de viaxar por aí cociñando, e o primeiro que visito cando vou a calquer lugar son os mercados. É que me encantan. As feiras e os mercados, Buah. a min tamén. Pero ahora, mira, veu má cabeza falando desas das que mercamos. Mira, non marchou sin darche un becitruco destes para Carai. guardar as cebolas. É que non se che pasan na casa, Moi porque ben. claro, se non temos onde colgalas, que facemos? É que se non lle dá así ao aire, sí, é verdade, que se pasan bastante pronto. Claro. Agrelan ou se poñen. Claro, e daquela, mira, eu na casa, cando son as mercadas que veñen sueltas, que non veñen en restra, jardos en bolsas de papel, de cartón. Ah, Desas moi cando ben. imos mercar que nos dan as bolsas de cartón, que eu jardo todo. Claro. Eu tamén reciclo, a min me gusta moito reciclar e son de reciclar Pois se tamén, tes esas bolsiñas de cartón, Pois mira a eu por tenda. aquí tiña algunha, creo que aquí neste caixón, aquí teño algunha, mira. Ah, ves? Pois- Destas. Claro. Eu tamén as jardo todas estas. Ou agora que vas á froita, ás veces, se che dan destas bolsas. Claro. Eu despois aproveito todo. Como se chamaba antes usábase moito, incluso na cociña. Se usaba moito este papel, estas bolsas de papel. Eu, que son de familia de panadeiros, como xa dixen Sí, varias veces, sí. pois os sacos da fariña Ai, sí. se utilizaba incluso na cociña. Eu recordo unha das primeiras receitas que aprendín a facer, que era o faisán ou un polo en salsa de perdiz, Sí. que facía Pepita Ardilla de Cambados, unha muller que faleceu hai pouquiño, unha gran cociñeira desas de antes, e ela sempre poñía a tarteira e o testo non lle valía co testo, tiña que poñer un papel destes de estraza
e logo tapaba co testo. Se aproveitaba estes papeles para... Claro, todo. Bueno, ali da miña nai poñenlle o pan así, Claro, Poñenlle o pan xa é que é con moito estas mellor. bolsas tamén. É que, Sí. sobre todo, temas como o pan, E nas garda. bolsas de plástico, sufren moito. É que suda. Claro. Empeza a sudar. Antes en todas as casas se colgaba a bolsa de tela para que che dixeran o pan. Que sí. E hoxe en día xa non hai iso Hoxe en día tan... hai cartón desta, hai que reciclar. Claro. Mira, pois unha bolsiña destas, xa che vou coller aquí unhas carbadentes destas, Ti Moi faslle ben. buratos, mira, cos carbadentes, Ajá. ou cun pauiño deses de facelas, non as brochetas esas, Ajá. como é... Pois mira, Sí. vaslle furando, vaslle facendo buratiños para que respire. Con isto, con coitelo, co punzón, oiches, co que teñas a man. A mí E ti xa tiñan os carbadentes aquí. Home, porque estaba usando para as trenzas. Claro, e dixen eu, pois xa lle collo. E daquela furámola ben, e agora metemos as ceboliñas dentro. Que ben. Ves, cando as mercas, eu guardo-as así, teño un Claro. cestiño que me fixo o meu avó, Anda. de varas. Pois eso son as cousas que hai que guardar, Si, que as fixo xa non tá, meu avó facía os cestiños a man, oiches, que- pa xente, pa cando iba as patacas. Eso, Home. cas varas, que non era, Pois, mira. que aparte o papel o Isto que ten gusta é a miña nena. que absorbe a humidade Claro. e por eso non se pasan a cebola. Claro, moi Mira boa pa aí que idea, trucazo. E agora agardámolas nun lugar aí na despensa, oiche, Claro. seco, que non lle dé a luz, eso, que este a oscuridade e sequiño. Moi ben. Mira pa aí, trucazo. Pois xa as bolsas que vou guardando xa sei para que os vou usar, Claro. para que non se me pasen as cebolas. Así, entra o aire, respiran, non as colla a humidade, Bueno, moi ben. entendes? E gárdanse. Esta xa Pois, che deixo aquí. home, déixeme que xa me fajo o carjo delas e as colgarei por aí, que a mí me gusta Home, moito. Unha mira ristra pa de aí, cebolas colgadas, para min é A maravilloso. verdade, pois trouxome un lote e dixen, eu vou cuidar os veciños, xa che dixen, e dixen, eu veño, vou levar un poquinho, dixen, Di Manuel. o refrán que é de agradecidos ser... No, como é? É de ben nacido, Ben nacidos ser agradecidos, non? sí, señor. Ti leva os tuppers, pero de vez en cando tens que traer algo tamén, para rechealos, si non... Moi ben, moi ben. Bueno, pois nada, eu aquí vou seguir, vou a empezar a facer estas peitugas e logo ven a buscar unha polo menos para a nena, Este hai che copiar, Home, esta é Un moi día fácil. chegar a comer e aí lle ter unhas peitugas Xa verás trenzadas. como ela vai querer facelas. Sí, a verdade é que sí. É unha forma de que coman máis verdura. Sí, sí, tamén. Bueno, pois Bueno. veña, deixe este boliñas. Moi ben, Marcho. pois veña, gracias, Veña, Isa. vou. Chao. Esta muller sempre nos trae cousas para que aprendamos e para que nos divirtamos e sempre con... A verdade que son solucións moi boas, Solucións moitas delas baseadas no de antes, no que tal como se facían as cousas. Bueno, vamos a salpimentar un pouquiño estas peitugas. Vamos a darlle un pouquiño de pimenta tamén. Aí temos. Xa temos o repoliño xa salteado. Vamos a darlle a segunda parte, que lle vamos a dar todos os sabores agora. Esto por aquí. Vamos a recoller esta peituga xa que non a precisamos. E vamos co repoliño. Mirade, un pouco de brandy. Podemos engadirlle, se non temos brandy, un pouquiño de ron. Un pouco de viño, tamén lle queda ben. A min gusta de moito usar o brandy na cociña. Aí, e vou deixar este pouquiño para as peitugas tamén. Temos o orego e o pemento doce. Vamos a... Aí temos, repartir por todo. Moi ben. E o pemento doce tamén. Vamos a repartilo. Mais ou menos botamos, bueno, un pouco a gusto de como vos guste de botarlle as diferentes ervas ou especias, non? En este caso, unha culler de orego e unha culler de pemento doce. Vale, xa vedes que xa ten outra cor, xa co brandy, bueno, isto a recende agora, deixamos que evapore un poquinho o alcohol e xa casi o temos. Vamos a comezar cas peitugas. Neste caso, cas trenzas que temos aquí. Vamos a poñer a tixola ao lume. Aí. Moi ben. Vamos a botar un pouco de aceite, simplemente para cubrir un poquinho o fondo. Aí temos. Moi ben. Peitugas baixamos xa o lume. Estas. Aí temos. Mirade xa que cor, co pemento, co brandy, que o brandy evapora o alcohol, pero quedan todos os azúcares, queda o sabor todo. Bueno, isto está recendendo aquí a cociña
Vamos a ver que nos caeu por aquí un anaquiño e pasarlle unha balletiña pola nosa cociña. Vamos a traballar sempre ben limpos. Aí temos. Ben, xa temos a sartén, a nosa tixola xa quente. Ben, e vamos a ir cas trenciñas da peituga. Aí vai. Vamos a douralas ben por todos lados. E facelas aquí nesta tixola. Moi ben. Esta outra que nos colle tamén por aquí. Moi ben. Vale, este repolo vamos a apagar xa e cambiamos de lume. Aí temos. Aí temos. Moi ben. Este lume máis forte, máis potente, vainos a... O repolo xa o temos e así vamos a facer as peitugas para que nos queden xugosas por dentro, pero ben torradiñas, ben feitas por fora. Vale, si as temos cun lume moi baixiño, nos van a empezar a resecar. Esta xa sabedes que é unha carne que é bastante reseca, unha carne que enseguida, como a pasemos, pois queda como palla, non? Por iso, se damos bastante lume, o que conseguimos é facer unha capa exterior que queden ben douradiñas e queden xugosas por dentro. Ben, están as peitugas en marcha. Vou a sacar esta tixola de aquí do lume, a que non nos estorbe xa. Vamos a darlle, estar pendentes, darlle unhas voltas a estas peitugas, que isto en, nada, 10 minutiños xa as temos listas. Mirade xa que cor está collendo. Como son as peitugas bastante grosas, debemos ir dándolle unhas voltas para que se vayan facendo pouco a pouco, vaya introducíndose o calor e se vayan facendo por dentro. Nada, quédanlle como moito 10 minutiños as peitugas, así que vémonos nun intre na mesa para emplatar. Tomade nota, así se fai un repolo rustrido con trenzas de pavo. Refogamos os allos picados nunha tixola. Engadímolo o repolo cortado en xuliana e cociñámolo 10 minutos. A continuación, agregámolo brandy e as especias e deixámolo todo no lume 5 minutos máis. Por outra banda, cortamos as peitugas en filetes. Facemos 3 tiras longas con cada un deles, trenzámolas e salpementamos. Douramos ben as trenzas polos dous lados e servímolas co repolo. Bo proveito! Familia, mirade como afumea isto. A verdade é que quedou inda mellor do que eu pensaba. Vamos a sacar os escarbadentes para que os que veñen agora a comer non sepan o truco que fixemos para estas trenzas. Pero, sabedes, é unha receita como vos dixen ao principio. 4 ingredientes sinxelos que temos por calquer casa, en calquera alacena ou calquer neveira. E sacamos un platazo. Algo que podemos facer acompañado dos nenos ou para os maiores tamén. Que non queremos pasar o traballo a facer as trenzas? Bueno, eu creo que algo divertido deberíamos de facer así, pero se non, simplemente as peitugas á prancha e quedan fantásticas. Ao final engadinlle aquel chisco de brandy que tiña ali, engadiño as peitugas e dou este cor ainda máis dourado e a recende moito máis rico. Así que nada, xa sabedes, a cociñar na casa. Recordade que nos vemos mañán e que paso lista.